Los casamentos. Los casamentos. Uf. Ah, y me casé aquí. Aunque no viví aquí, ¿eh? Bueno, tú puedes hablar más de casamento, que estás casado aquí, que estás casado con una de aquí, porque él no. Para ti, este. Este es más veterano. Este también se casó aquí. Este que se ha enamorado aquí, con una de aquí, se ha casado con aquí, ya tiene solo una novia, que me acuerdo, que era tuya. También. Algo así, igual en todos lados, ¿no? Tú, que pillo, puedes contar cómo era a toda la historia, y no puedo, porque no me casé aquí. Ya entró dentro de... Pero es que el casamiento era que tenía el noviazgo. Non. Aunque non me casé. Iso é un enamoramento. Unha cousa é un enamoramento e outra é un casamento. Iso sí, como unha muller se queara embarazada se tiña que casar por forza con ese home. Queiras ou non queiras. Iso pasaba en todos os lados, non era exclusivo daqui. Era obligado. Creo aí, Se alguna moza quedaba embarazada, tiña que casarse por forza. Iso... Yo me quería, claro. Quizás algún que se extraviara, pero ya te obligaban. Ya feían as familias, se queaba un embarazo en aqueles anos, ya te tiñas casar. Y era unha vergonza enorme. Ya que embarazadas ya non se casaban igual que... Claro. Me acuerdo que se casaban por a tarde, ya de noite, casi. En plan vergonzante. A familia estona máis escondido. Hubo épocas que a xente se casaban mellor a 7 da mañan, ¿eh? Ni vestido, ni nada. Había bodas a... A ver, contanos. Había bodas a 7 da mañan, a ver. Contanos como ha sido o teu matrimonio. Nando. Coño, que vas a matrimonio. Claro, que quieren saber cómo eran los casamentos. Entonces, cuando me casé, me casé por la mañana, porque ahora todos se casan nada más por la tarde y nada más de café. Y cuando me casé... ¿Y tú me casé por la mañana? Era por la mañana, era la comida... Se organizaba entre familias, antes no había restaurante. Ni ya tornaboas. En casa. Había por el día siguiente. ¿Tú te fuiste tornaboas? Sí, el día siguiente. Mi hermana también fuiste tornaboas. ¿Por qué se fea tanto de comer? ¿Por qué se fea tornaboas? Claro, porque sobraba. Se fea demasiado. Pero era una tradición. As tornaboas eran habituais, non? Pero se organizaban os pairis da familia, aboas, non? Eran os pairis. Pero se feía mutu de comer. Pero se feía mutu... Se feía mutu... No, se feía mutu para cubrir a tornaboas, porque a tornaboas era unha costumbre. Claro, claro. Ya, se agarró unha costumbre. Era unha costumbre de sempre, as tornaboas, por lo menos aquí. Sempre había tornaboas. Para que entón se invitaban aos máis próximos ya, non? A tornaboas ya faltaba moita xente. Moita xente. O mellor xente que viña de fora ya non quedaba a tornaboas, sabes? Pero as tornaboas... Al lugar dos lugares era exactamente do lugar, claro. Que a gente, porque a gente estaba fora como agora, porque agora estamos todos repartidos e venen de todos os lados. Tú onde te casaste? O banquete me refiero, Jerín. O banquete, onde fideste? Foi onde Maruja. Onde Maruja, ya estaba. Agarraron o cine tío Marcelino. Aí tamén, aí tamén o fidelí. Aí o tamén, e son máis ou menos de... Pero me acordo... E meis hermanos tamén. E me acordo de máis pequeno. Me acordo de máis pequeno, a dir, por exemplo, a casa do Condi, ou aquí de meu tío de os pichos, onde vivía agora. En as casas particulares, aí se feían os banquetes, non había sitio para ir. Se sempre unha casa grande. Unha casa un pouco grande. Claro. Aunque estuvera se feía, pois, en Albuigas ou na calle. En Albuigas, claro. Se acomodaba a xente onde se fuera. E me acordo de miña prima Vicky, por exemplo, aí en a de O Pondi e a de Petra e Sebastián, de dila aquí hasta onde vive agora Daniel Carrasco. Esa casa tamén era bastante grande e se habilitaba para iso. Sí, en cualquier casa que fuera un pouco grande se feía boa. E os regalos da boa, pois eran iso, pois, ovos e... Coisas para... Para boa, a xente pensaba levar coisas o día antes da boa. Claro. Levaban galos, levaban ovos, levaban... Para fer as tartas e todo, porque todo se feía manual, todo se feía aquí. Ovos, azúcar... Antes non se encargaba nada, feíamos todo al muller e feían todo, non? Porque a xente te regalaba ni unha radio sequera. E me acuerdo que miña hermana fidera, claro, todos fideran eles, pero tuvo comía, cea e tornaboa. E agora se fai simplemente, se caso por a tarde, fai o banquete por a noite, Astiru Capital, un restaurante e já está. Incluso nada, agora menos ainda, como te poden fai un cóctel e já está. Un cóctel o mellor. Antes as boas, os bautizos, as comunións, todos o feíamos en casa. Como que se puía, se feía en casa. Os bautizos e as comunións, antes non se celebraban os bautizos, tanto como agora se celebraban os bautizos. Tanto non, pero antes algo así. Pero sí, se feía sempre. Había platos típicos. En a familia se feía. Chocolate con churros o que fora, pero se feía. Son pequenas boas. Tarta, borracha, cosas así, pero se feía. As comunións antes non era nada, era un aperitivo. Pero aí recordo en a casa. Aí recordo en a casa. A ver platos típicos, por exemplo, como a chanfaina. Era máis ou menos habitual en casi todas as boas. Por a mañán. A chanfaina. Faina, era para mañan, para el modal. Sí, para el modal. A chanfaina? Con as tripas dos animais. Pues explica tú, non o sé. As tripas animais? Sí, pero estaba riquísimo. Os intestinos dos animais. Bueno, iso era o calo forte, pero... Iso se lava, se le quitaban os animais, se lavaba, e se feían así, algunas eran como trenzas. Porque como son, as tripas son moi finas, e se feían trenzas. Iso se cubía, e despois já se guisaba. Sí, me acuerdo cuando se guisaba que litaban, muta cebola, se litaba, bueno, fariña con murso frito, ¿no?
Non se teaba sangre tamén? Tamén se teaba, tamén se teaba sangre nas sanfainas. En Asella se me acordo de comela, en Asella me acordo de comer sanfaina con sangre. Cudíos tamén, sí. Ou os cudíos? Sí, non me acordo. E non me acordo porque nunca cheguei a fela, pero miña mãe se afeita. Vos probado calos? Calos é tamén da... É unha cousa máis ou menos. Pero o calo son cachos máis gordos, máis grandes. Máis grandes, e ya con a salsa... O calo é solo a salsa esa, o refrixo con a cebola, o viño e un pouco de farinha e fora, non? Os calos antes eran coa tripa. Agora solo... Agora o bandullo solo. Os calos, agora tamén, se siguen fendo igual. Pero, Xelín, agora solo é bandullo. Sí, antes eran tripas. Era bandullo e tripas. Sí, Paeri Macorunda tiña tripas ali. Antes eran... Sempre, cando se mataba un animal... Que Tei Paeri foi o especialista... Era todo aparato digestivo. Dos calos aquí en San Martín, en Tei Paeri. E comparabas en as casas aquí... Era o único bar que había que se comían calos. Agora solo se pode comprar calos en os sitios oficiais. Pero antes... Ven e lavaos xa, solo bandullo. E creo que o Tei Paeri era o primer restaurante que houve en San Martín. Era o primer restaurante. Porque antes solo se divo os bares a beber a aguardiente, solo entraban homens, porque as mulleres non podíamos entrar aos bares. Non nos deixaban. Entraban solo os homens a beber o viño e a aguardiente, porque non había ni cerveza naqueles anos. Non había, solo viño e aguardiente. E había cerveza. Coño, que non había cerveza. Había. El águila, cerveza al águila. Antes non había. Sí. E logo ya empezou Tei Paeri con os porcións de calos e era o único restaurante que había, que íbamos a comer aos calos, a Donde Gil. E o único que había, non había outro bar que daran de comer. Era Tei Paeri, foi o primeiro que abriu o restaurante San Martín. Almulleres tamén iban as tabernas tamén as mulleres, eh? Foi moito despois, iban as mulleres en as festas. Non, Tiboa en as festas. Non sei porque empezou en Adir. Sí, iso foi moito máis tarde. Sin embargo, sempre me acordo que recordo unha prima da Angélica de ir a Badajo, por exemplo, fai 30 anos, ou a miña cuña en Ávila, e en eses tempos as mulleres ainda non iban a taberna. No, e os da Galito non seitaban fora. Os da Galito non seitaban. Señalás con o deu, como... Era solo pa homis, os bares eran pa homis. Os da Galito tampouco podían... Pero iso ia moi atrás, A Pichorra tampouco entraban as mulleres. No, solo eran homis. Non me acordo. Había machismo no lugar, mutuo, En todos os lados, pero aí non me acordo realmente... Aí non me acordo realmente de que non entraban as mulleres. As mulleres que eran, e felfillos e dila Laval e dila Coyel e unha muller en un bar antes en os tempos de miña maire cando era joven empezou a ser un poico que se juntaban en grupos nos deixaban os meninos en casa e en as festas solo en as festas e divan os matrimonios nos deixaban os pequenos todos en casa.